Bueno, disculpade que teña que facer así, bueno, hai problemas técnicos porque o Facebook está cambiando moito e ao final optei por intervir e por facer este pequeno directo pois polo móvil. A razón deste directo, sen dúbida, é a de tratar de facer un resumo sobre as entrevistas que estiven facendo estes días e facer un comentario sobre a situación na que estamos neste momento. Eh, Houbo moitas entrevistas. Esta semana tivemos moitísima actividade. Tivemos moita actividade na páxina primeiro porque trato de compartir con vos as noticias que son relevantes. Trato de compartir con vos entrevistas que eu entendo que son relevantes e ás veces van xurdindo en base a necesidades de distintos colectivos. Por exemplo, o colectivo de enfermeiras eventuais en loita, un colectivo que sen dúbida xa estaba cunha precariedade enorme a nivel laboral e que agora se atopan pois con situacións de indefensión en canto, por exemplo, á contratación. Estiven falando pois con Xosé María Dios Diz, que é un doctor de atención primaria. Este doctor de atención primaria nos explicaba pois este baile de cifras entre os test, o estudo epidemiolóxico que quere facer a Xunta de Galicia. Nos explicaba que é pura estatística, que aqueles que coñecen como funcionan as estatísticas que se fan e as enquisas que se fan en todos os medios de comunicación, que se publican en todos os medios de comunicación, se entende perfectamente que non é tan preciso, non é tan necesario facer 100.000 test para entender cal é a afectación epidemiolóxica do COVID na poboación galega, pero que parece haber pois unha especie de debate político ou de pantalla para decir, buf, mira cantos test fixemos, non? Entonces, ollo cas cifras dos test porque realmente hai moita dúbida en como se utilizan os test, para que valen, e o máis importante de todo, que o que non se está contando nas noticias, é que xusto a xente que precisa facer test para descartar que teñan contaxio son os sanitarios e son estas persoas que están en primeira liña de lume, pois xente que está traballando pois nos supermercados, xente que está traballando destes traballos esenciais, non esenciais, que tamén requiren pois unha protección e un protocolo e en algúns casos, ou en moitos casos, non se está a cumplir. Polo tanto, claro, a reclamación por parte do mundo sanitario era moi ben, os test son necesarios, evidentemente son necesarios, deben facerse, canto antes mellor, debe asegurarse esa prevención de riscos laborais, pero fundamentalmente os sanitarios, que son os que están en primeira liña desta pelea contra o COVID, deben ter tamén pois unhas garantías de que, non só por eles, por nós tamén, deben ter garantías de que non teñen ese contaxio, ese nivel de contaxio, non? E iso é o que reivindican pois, toda a xente coa que estiven a falar. Logo o tema das residencias, ou das residencias de ancianos e como se está cubrindo na prensa, non? É gravísimo, non só porque a cuestión das residencias é, unha vez máis, a privatización das residencias, que toda esa privatización se fixo en base a un negocio que tiñan montado tremendo, que a maioría das residencias privadas non teñen protocolos, non teñen cuidados, e é surreal, pero surreal, que non haxa cuidados e que non haxa protocolos contra a infección. Se pensades un pouco, aqueles que tivemos e que os que tedes familiares nas residencias, e sabedes que cando unha persona maior nunha residencia se infecta con un virus intestinal, ao pouco rato está toda a residencia infectada. É dicir, son lugares que requiren dunhas condicións para
para que non haxa maiores problemas de salubridade. A entrevista con Xosé María Dios Diz nos explica un pouco por que se deteriorou ese cuidado e cales son os principios de funcionamento dunha residencia de ancianos. Está claro que houbo xente que quiso facer negocio, está claro que hai responsables políticos, está claro que cando isto remate ten que haber unha investigación sobre todo o que aconteceu non só agora na xestión do COVID, porque agora mesmo eu entendo que a xente que está ao mando ten que resolver, e cando ti tes que resolver algo pódense cometer erros e pódense meter a pata. O problema non é iso, o problema é por que chegamos a este punto, por que chegamos a este momento, por que chegamos a este nivel de mortalidade tan enorme nas residencias. Onte ou antonte, de 17 falecidos que houbo, 16 eran de residencias da terceira idade en Galicia. Polo tanto, ollo co que vedes tamén na televisión e ollo co que vos contan. Porque o problema das home cares ou das care homes, das residencias, por exemplo, en Inglaterra, en Irlanda, en Suecia, en Grecia, é dicir, o problema é global. A poboación máis vulnerable son os maiores. A poboación máis vulnerable son aqueles que están multimedicados, aqueles que teñen enfermedades crónicas. Eses son os que requiren máis atención e máis focalización en protocolos. Non se fixo, e por que non se fixo? Onte estaba falando con unha amiga e estaba falando precisamente das fake news. Estaba falando deses informes que o señor Casado, por exemplo, presentou no Congreso outro día e que recolleu toda a prensa. Un xornalista que se valore por ser xornalista, o que debe facer é contrastar esa información e ver se é veraz, e ver que institución é a que está facendo ese informe. Nos atopamos con tal situación en que o informe que estaba presentando e aquel que se lle deu tanto bombo que presentou o señor Casado do Partido Popular era un informe de alguén que pasaba por ali que non é unha persona que teña ningún cargo, que esa institución, ademais, non é tal institución e que ademais que non ten veracidade, é un fake news, é un informe que non é oficial, nin existe, nin se lle dá credibilidade, a propia institución non lle dá credibilidade. Sen embargo, os medios de comunicación, La Voz de Galicia, El Confidencial, todos deronlle veracidade porque o presentou o señor Casado no Congreso. Hai que ter moito cuidado e os políticos hai que lle reclamar esa responsabilidade que teñen. Non poden decir calquer cousa ou presentar calquer cousa e despois detectar que é falso. Porque cando vos recibides esa información, cando nos recibimos esa información, unha información que ademais o que fai é irritarnos, o que fai é cabrearnos, o que fai é ser pouco construtivos e ser pouco racionais e utilizar pouco sentido común. O que se está facendo é xenerar intoxicar o debate enormemente, pero ademais estades xenerando ou compartir esas noticias unha cadea de negatividade, pero terrible, basada e fundamentada nunha falsedade. Polo tanto, por favor, revisade. Hai cousas na prensa que detectan e que se poden detectar moi facilmente, que non son reales. Cando un artigo, cando unha noticia non está asinada con nomes e apelidos, cando ven de axencias, aínda así, cando non ven asinada, sospeitade. Cando ven de axencias, contrastade. Contrastade se hai outro tipo de cobertura. Por que? Porque a mesma noticia se pode cubrir de distintas formas. Eu vos recomendo que andedes con moito cuidado.
hai moitísimos bots, hai moitísimas, hai empresas que están pagando e hai partidos como Vox que está pagando millonadas para lanzar noticias falsas. E non só para lanzar noticias falsas. A min o que máis me preocupa de todo non é tanto esa noticia falsa que se pode contrastar. E se pode contrastar con datos oficiais e datos oficiais pois, que se están presentando na Unión Europea, que se están presentando na Organización Mundial da Saúde, logo falaremos diso, pero hai que contrastar eses datos. A min o que máis me preocupa é que hai unha tendencia para, nun momento no que estamos agora, que xa pasamos a cuarentena, no que estamos agardando como se o doctor nos estivera a piques de entrar na casa e decir, mira, tende esa alta. Agora é cando estamos máis sensibles, cando temos as emocións a flor de piel, cando queremos sair e calquer cousa nos irrita. Está habendo un montón de ataques de ansiedade, está habendo un montón de frustración. E hai, desgraciadamente, esta xente non é nada constructiva. Hai xente que o único que está facendo é fomentar ese malestar, esa ira, esa frustración con todas estas campañas pagando millóns e millóns e millóns para tratar de encabronar moito máis a xente. Agora é cando eu entendo debemos ter a cabeciña máis asentada e debemos ter moito máis sentido común, moita máis calma, moitísima máis paciencia. Por que? Porque xa se está abrindo, cando dan porta a que os nenos podan abrir e que podan sair, isto xa é unha desescalada, isto xa é unha apertura de portas. En semanas estaremos na rúa, estaremos iniciando pois un novo proceso. E o que temos que ter en conta é todo o que aprendimos durante este proceso. Hai unha noticia falsa e era que aparte de que decían que España era o país que tiña peor datos, que non é certo, e por favor pensade, é dicir, revisade os datos de Estados Unidos, revisade os datos de Bélxica, que ten unha densidade de poboación como Galicia, revisade os datos de Alemania e como dan os datos, porque aquí se estaban dando os datos, pode haber desarreglos e descoordinación entre comunidades autónomas, efectivamente, os hai. Por qué? Porque a metodoloxía era distinta, por eso se tratou de unificar a metodoloxía. Pero se estaban dando os datos, se están dando os datos, estánse dando os datos dos mortos, estáse dando os datos dos afectados por COVID, os sospeitosos de COVID, e estáse dando os datos de curados. En Alemania, en Inglaterra, non están dando os datos dos que fallecen nas residencias. Ollo a eso. Non están dando os datos daqueles que tiñan enfermedades previas. Ollo a eso. É dicir, ollo con esas campañas que parece que o que buscan é desestabilizar un goberno que o poderá estar facendo millor ou peor, pero teñen intención de resolvelo. E queren resolvelo porque a ninguén lle agrada estar nunha situación como a que estamos agora mesmo. Entrar no goberno e que de repente teñas que enfrentarte unha pandemia, desde logo eu non o envidio. E non só iso, o que hai é un interés, se vos dades conta, hai grupos políticos que só vivían do tema catalán e de xenerar crispación co tema de Cataluña. Era o único que estaban a facer. Cando o tema de Cataluña queda apartado, o que están facendo outra vez xenerar crispación, cando en todos os países, izquierdas, dereitas, de centro, se poñen todos a nunha situación que hai que unificar e nunha situación na que temos que actuar todos e ser conscientes e responsables todos, o único sitio onde está xenerando crispación e intentando chamar a rebelión, cousas surreales, é en España. É en España. Eu entendo
que se poden facer as cousas mellor. Eu entendo que se cometen erros porque non somos perfectos, e que non os somos. Por moito que queramos, dende a casa se ve todo perfecto. Dende a casa vemos todo maravilloso, vale? E o faríamos, bueno, igual que cando estamos vendo un partido de fútbol, o sea, nos tiraríamos ese penalti e meteríamos gol. Pero estar aí e estar baixo unha presión enorme, nun mercado no que se subiron 4 veces o precio do material máis esencial, onde había piratería e onde siga habendo piratería e onde desgraciadamente hai xente que non ten escrúpulos e sigue intentando facer negocio con medicamentos, con máscaras, con luvas, con todo eso. Todo eso hai que entendelo para poder calmar os ánimos e entender que pouco a pouco se van a ir resolvendo as cousas. O que sí debemos ter claro é que somos nós, donos de nós, que temos que controlar a nosa cabeciña e intentar pautar e intentar facer o que nós temos que facer. E é intentar cuidarnos e intentar cuidar a xente que queremos. E iso é o máis grande que podemos entender e o millor que podemos facer. A parte da mentira esa de que España sexa o país que máis mortos ten e o país que peor o está facendo e que peor o fixo, eu teño que decir que a Organización Mundial da Saúde foi a que deu as indicacións incorrectas. Pensade iso, é dicir, España, igual que a Unión Europea, teñen o referente de indicacións médicas e de indicacións de protocolos sempre centrados no que di a Organización Mundial da Saúde, que podemos debatir se son los buenos ou los malos ou lo que queráis, pero esa é o protocolo, porque ademais, se conocedes as normas europeas, ese é o protocolo. A Organización Mundial da Saúde non pautou como tiña que pautar. Realmente, quen tardou en actuar foi a Organización Mundial da Saúde. Non foi España, non foi Pedro Sánchez, non foi Francia ou Macron, non. De verdade que hai que ter cuidado porque ás veces toda esta campaña política que está facendo algúns grupos o que están xenerando, pois eso, fake news. E debemos ser conscientes e debemos entender e debemos aprender como funcionan as institucións, que parece que non as valoramos, vale? Este vídeo tamén era pois para que vos preguntarades se teñades algunha dúbida. Había xente que me preguntaba sobre o tema estes vídeos conspiranoicos que hai. Sí, hai cousas, hai un montón de teorías moi interesantes. Esta semana eu falaba con Fintan Dunn, que é un xornalista e un blogger irlandés, que precisamente o que está facendo esas estatísticas. A mí me encantaría, si falades inglés, me encantaría de que revisárades todas eses datos. Por que? E eses vídeos. E me encantaría que visitárades a súa páxina. Porque fai unha analítica. A primeira vez que eu escoitei falar sobre a afectación do COVID e a conexión que ten coa contaminación atmosférica, coa contaminación en xeral, co medio ambiente, foi precisamente por Fintan Dunn. E facía un estudo que ademais eses datos son oficiales, non son ocultos, son públicos. Facía unha analítica de como estaba a situación do aire, a condición do aire, da atmosfera e a contaminación aérea en Madrid, en Italia, en Milán, en Wuhan, e en todos eses sitios onde hai unha incidencia maior de COVID e onde a pandemia se estendeu con máis rapidez. E a cuestión é que, ademais, non só iso, se revisades as estatísticas por enfermedade de Madrid, de Barcelona ou mesmo de lugares, pois de Vigo, por exemplo, veredes o índice de enfermedades. En Madrid hai unha tendencia a ter problemas neumolóxicos
enorme. En Barcelona é enorme. O sea, a incidencia que ten o COVID en todas esas enfermedades, e vedes por que hai tan máis mortalidade nuns sitios que noutro, é porque o noso organismo está contaminado. E esa primeira vez que eu escoitei falar desas estatísticas e dese nivel e deses niveles, é importante entendelo, porque ademais cando falamos de volver á normalidade nos creamos eso. Entonces ese é o problema. Sí, bueno, Merce, sí, hai un montón de cousas das que non somos conscientes, non? E dos gastos e de como interactuamos co medio ambiente e o que estamos provocando nos mesmos, non? Lóxicamente hai outro tipo de estatísticas que Finton Dunn estaba revisando. Estaba revisando, por exemplo, o índice de mortalidade, non? O índice de mortalidade en distintas cidades. Ten directa vinculación con isto. E o que se debe facer, claro que se debe facer, pero se debe focalizar os grupos infecciosos. O que pasa que precisamente porque a Organización Mundial da Saúde actuou tarde e deu indicacións tarde e lanzou alerta demasiado tarde, pois precisamente por iso chegamos a este punto no que estamos. Hai un debate sobre o lockdown. Finton Dunn ten un análise moi interesante sobre o que está a acontecer en Suecia, por exemplo. Eu falaba con unha amiga en Suecia que me decía que recomendaran o teletraballo, pero que o que fixeron foi confinar as persoas maiores e as persoas que teñen enfermedades crónicas. Tamén é certo que o ritmo de vida e o modo de vida é distinto. Nos tocamos, nos bicamos, nos xuntamos moito, eles teñen outro tipo, outra cultura, como decía ela, e a min daba risa, pero é certo, dice, nos mantemos a distancia social cada día, porque non temos esa conexión, non somos tan mediterráneos, non? E os mediterráneos pois, nos xuntamos moito, vivimos máis xuntos, e entonces eso tamén implica pois, un índice grande de contaxio. Que máis falei? Bueno, hoxe compartín unha entrevista con Ana Pontón, que tamén é outra cousa que vos quería decir. Estou intentando conectar ou entrevistar o maior número de xente, os colectivos que máis que queran contactar e que teñan cousas que decir e que teñan cousas que reivindicar. Por suposto, esta plataforma sempre está aberto a iso, non? Pero unha das cousas que me chama a atención é a censura, o que lle chama o blackout, non? Non hai control parlamentario. Empeza a haber, esta semana estaba o conselleiro Almunia na Deputación Permanente, fixo unhas declaracións e se someteu a preguntas, pero pola situación na que estamos, na que xa estaban convocadas as eleccións, se cancelaron as eleccións, o señor Feijóo aparece todos os días na prensa, non aparece ningún solo científico, non aparece ningún solo médico con el se lo come, el se lo guisa, e ninguén fala das iniciativas que teñen outras organizacións políticas, nin tampouco das recomendacións que dan outras organizacións políticas dende o inicio da crise, non? Por exemplo, pois o de pechar Madrid era unha delas, non? De que para que non chegaran aquí xente que xa estaba seguramente infectada, non? En todo caso, eu vos recomendo que revisedes as entrevistas, que se tedes algunha pregunta, por favor, que vos animedes a lanzar esa pregunta. Co tema económico, é moi importante que vos informedes. Por que? Porque está o escándalo do SERTE. Non. A Organización Mundial da Saúde dixo que era grave o que estaba pasando en Wuhan, pero non lanzou a alerta como lanzou en outros momentos. A Organización Mundial da Saúde estaba seguindo o tema de Wuhan. E en todo caso, claro, hai a teoría de que China ocultou
a gravedade da situación. En todo caso, dende que se alerta de que hai unha situación que é grave hasta que se lanza a alerta de pandemia, son distintos tipos de protocolo. E entonces aí está o problema, Nati. Ese é o problema. O problema son os distintos tipos de protocolo. Tú podes decir que unha situación, pues, por exemplo, como a pandemia, pues, de sarna, un brote de sarna, un brote de tuberculose, é preocupante, é grave, podes decilo, podes analizalo, pero se ti, como Organización Mundial da Saúde, non lanzas alerta de que, ollo, que isto hai risco de pandemia, igual que cando lanzan unha alerta de risco de tsunami, porque hai un terremoto, o que sea, vale? Pois non se toman as medidas porque non se activan os protocolos, que sea a historia, vale? Ese é o problema. Entonces, ollo, porque unha cousa é alertar de que hai un asunto grave e outra cousa é activar as alarmas. Vale, son cousas distintas, son protocolos distintas e se deben activar cada un no seu tempo, vale? Non sei se tedes algunha pregunta escribida aí no chat, eu vou dicindo. O tema dos ERTES, que era moi importante. Hai xente que estades nunha situación de ERTE, vale? Hai xente que é autónoma que me consta está recibindo xa os pagos por cese de actividade, porque se foron xestionando. Iso tamén é un proceso administrativo de xigante, porque non é doado xestionar todo iso en pouco espazo de tempo. Pero aínda así, eu sei de xente que é autónoma e que xa está recibindo os cartos. Na situación dos ERTES, eso sí que é gravísimo. Falaba con Gómez Reino e estiven revisando documentación sobre o tema dos ERTES. Mentras o señor Feijóo estaba dicindo que o problema e estaba acusando o goberno de non activar os ERTES, resulta que a Xunta de Galicia aprazara 15 días a xestión dos ERTES para que as empresas presentaran a documentación, porque decía que non daba, o sea, que non podían presentar, non daba tempo a presentar toda a documentación. Por lo tanto, dilatou o tempo para a xestión dos ERTES e a entrega de documentación a Madrid. O problema non era Madrid, o problema non era o goberno central, o problema é a xestión que fixo a Xunta de Galicia aquí. Ollo con eso porque é moi importante. Aquí non se poden botar balóns fora. Efectivamente, estamos nun estado de alarma, pero o Estado está colaborando cas autonomías e as autonomías deben xestionar a parte que lles toca. E, desde logo, non están xestionando ben, en absoluto. E cando o 23 de xaneiro a primeira ministra escocesa deu unha rolda de prensa e anunciou que se empezaban a facer test sobre o COVID porque había un grupo de escoceses que estivera en Italia a finais de xaneiro, estou falando, vale? E se empezaba a sospeitar que había problemas en Italia, vale? Que aí foi cando empezou a espabilar a OMS. Eu preguntaba no Twitter ao señor Feijóo que por que aquí non se estaban tomando medidas. Ninguén me dixo nada. A principios de marzo volví a lanzar a pregunta. Aquí ninguén me dixo nada. Simplemente a primeira ministra escocesa empezou a dar roldas de prensa continuamente todos os días acompañada da ministra de Saúde e do responsable médico xefe. Empezou a explicar cales eran os protocolos, a decir que a dar pautas á poboación, estamos falando de finais de xaneiro, a dar pautas á poboación para que lavaran as mans, para que mantiveran a distancia social. Eso foi en Escocia. Eso non foi porque a Organización Mundial da Saúde dixera nada. Eso foi porque Escocia, que ten competencias en sanidade, decidiu facelo. E eles sí activaron xa o protocolo ese, porque había un grupo de escoceses que viñeron e algún deles presentou sintomatoloxía. Deron todos negativos, repetíronse os test, deron todos negativos. E logo, na seguinte andanada, xa en febreiro, aí empezou a aparecer o primeiro positivo, a mediados de febreiro. A mediados de febreiro. En marzo, eu volvín a preguntar o mesmo. E o señor Feijóo seguía ca campaña electoral. E foi xusto o día anterior, porque o señor Urcullu
no País Vasco dixo que iba a declarar a alerta sanitaria cando o señor Feijóo decidiu declarar a alerta sanitaria e empezou a tomar medidas, vale? El tiña competencia para declarar a alerta sanitaria porque é unha competencia da Xunta de Galicia. Polo tanto, aquí non se pode botar a culpa solo a Madrid. Aquí se fixeron as cousas tamén mal. Tede conta das competencias que ten a autonomía, tede conta das competencias que temos aquí en Galicia, tede conta de que hai cousas que se están ralentizando aquí porque é moito máis fácil, agora que hai un mando único, botarlle a culpa dos problemas que hai nas residencias a Madrid. Botarlle a culpa ao goberno español de que está vendo moitos mortos nas residencias e de que non se din o número de mortos nas residencias, vale? Tende cuidado con eso porque cada autonomía ten a capacidade e a potestade sobre eses datos e son os que están entregando os datos, recordade eso. Vale, Nati, sobre a Organización Mundial da Saúde, igual que toda institución, eu teño as miñas reservas, pero porque entendo que hai un problema gravísimo en todas as institucións, que é un problema de corrupción. Desgraciadamente hai moita corrupción e non hai nin portales de transparencia nin hai control suficiente. Sobre a Organización Mundial da Saúde, non sei se recordades, había a gripe A, cando a gripe A, acordades vos deso? Bueno, pois cando a gripe A descubriuse, ao final non foi tal forte, pero foi o inicio, foi un primeiro conato, non? Descubriuse que unha das persoas que estaba falando e que xestionou a vacina para a gripe A era un alto cargo da Organización Mundial da Saúde, foi denunciado e foi cesado, vale? Demostrouse que estaba implicado en todo iso. Entón, eu sempre me vou fiar das persoas, pero efectivamente entendo que como hai xente que é maleable e hai xente que é corrupta, é necesario e é preciso niveles altos de fiscalización e niveles altos de control. E eses niveles altos de control non existen. Ou se existen, existen en pouco espacio, en pouco teñen pouca prevalencia. E o mesmo pasa aquí, é dicir, todas as autonomías teñen órganos fiscalizadores, o Estado ten órganos de control da corrupción, pero deben incrementarse porque evidentemente non están funcionando. E despois sobre o tema deste hombre que usted me menciona, mira, outro dos vídeos, outras da documentación que eu estou mirando, sí que me están falando, non? Me están falando en moitos lugares sobre, bueno, e ademais é público e notorio, non? A opinión que ten este señor sobre o tema das vacinas, o tema da inmunidade de rebaño e o tema do chip. E están falando de poñer un chip cos datos, como nas películas, non sei se recordades unha película onde había chips así, subcutáneos, non? E que facían numeritos e que tiñas unha vida, non? Como nas maquinitas de robots, non? Bueno, pois sí, esta xente que está que é multitrillonaria, pois parece que non lle chega, non? E é xente que eu penso que é pérfida, eu penso que é xente que é malvada. E sí que están falando sobre o control, pero sobre o control e o poder, non? Para min é xente moi perigosa. E hai que ter cuidado no momento no que estamos co tema das libertades e os dereitos, vale? Por que? Porque, por exemplo, agora estaban falando do tema dos carnets destos de inmunidade. E o Colexio de Ética estaba dicindo que ollo con eso porque pode ser unha violación da nosa vida privada. E efectivamente, é dicir, como facemos eso? Hai cousas que non se poden extremar. Aí hai que escoitar moito o que di o Colexio de Ética e a ética ten que estar máis que nunca supervalorada.
dende o meu punto de vista. Por que? Porque está demostrado que hai xente que está podrida de cartos e que o que lle interesa é manter o poder. E agora o que estamos nunha loita, no que nos enfrentamos con que necesitamos unha sociedade máis humana e máis igualitaria, que o mínimo este asegurado para que ninguén quede atrás, para que ninguén pase fame, para que ninguén se vexa nunha situación de indefensión en temas de dereitos públicos, en temas de, por exemplo, de atención sanitaria, de atención educacional, que haxa xente pois, que non teña que pasar sin ter agua, víveres ou luz, o sea, decir, o máis fundamental. E hai os que queren seguir pois como sempre, non? E os que queren seguir como sempre significa pois tendo o poder económico e o poder do control das persoas. Entonces, eu vos recomendo que escoitedes moito o Colexio de Ética, vale? Hai unha asociación que lle chaman Asociación de Jueces e Juezas por la Democracia. Revisaden moito eso, porque é unha asociación que a mí me encanta, porque independientemente de que poda ter as miñas discrepancias políticas con eles, é unha xente que o que intenta, sin dúbida, é recordarnos que os dereitos non poden ser pisoteados. E están falando tamén desto. Entonces está abríndose un debate moi interesante. Quero decir que todo o malo que estamos pasando, toda a tensión que estamos pasando agora mesmo, nos vai levar a ter un debate que vai ser necesario sobre se os servicios públicos, se os servicios privados que foron arrancados do servizo público deben volver ao público. Eu entendo que sí. Outro día alguén me decía de renacionalizar, non? De nacionalizar a sanidade, de nacionalizar os servicios fundamentales. Si recordades Endesa, si recordades Repsol, si recordades, pois eso, Correos, toda a sanidade privada, toda a educación privada que está permitindo neste momento, e ademais se nota moitísimo, que haxa rapaces que están na casa e que non teñen non teñen prestación, o sea, non teñen como traballar na casa, mentres a xente que está en colexios privados está fenomenal, porque teñen de todo e incluso se salta a recomendar. A ver, que pasou aí? Ui, a ver se me están me están vetando. Xa non sería a primeira vez nesta páxina. Bueno, se pasa algo nesta páxina, recordade que está o Novo Mundo de Pilar Aybara e entonces moito ollo con iso, non? Moito ollo con eses debates, porque eses debates o que van a intentar esa parte que estaba vivindo moi cómodamente, o que vai a intentar é que todo volva ao mesmo e que paguen os de sempre. E eu entendo que temos que ter a cabeciña moi ben asentada, que non debemos entrar en debates absurdos, que debemos centrarnos no que son prioridades, e a prioridade é a saúde pública ten que ser universal e eu entendo que ten que estar en mans públicas totalmente. O que queira sanidade privada que a pague, pero que non os cartos públicos non se utilizan para a sanidade privada, o mesmo coa educación e o mesmo con cousas tan fundamentales como a luz e a auga. A renta básica pública, quen está en contra desa renta? Por Dios, quen pode estar en contra desa renta? Pois posiblemente os empresarios que están pagando unha miseria. E iso é moi interesante. Vou intentar localizar a este grupo de xente que está defendendo a renta básica dende hai anos, porque eu entendo que hai cousas que son fundamentales das que falemos abertamente e non teñamos medo a falar, pero bueno, dende un punto de vista constructivo e non destructivo, non? Porque de verdade xa sabes que a mí me encanta a política. Eu penso que a política pode ser outra cousa, que non ten por que ser esa merdallada de barullo e de cotorreo nas redes. Entendo que a política é todo, porque é todo, é a sanidade, a educación, é todo. Se mirades o concepto de política no dicionario, entenderedes o que quero decir, non? Pero a política non pode estar apartada nunca do lado humano, nunca, jamás. Eso temos que ter claro. E temos que ter claro que temos uns dereitos como persoas, que temos unhas responsabilidades, uns deberes,
é fantástico o que estamos facendo agora mesmo como colectividade. Por favor, non vos minimicedes. Valorade o que estades facendo na casa. É normal ter altibaixos, é normal encontrarse angustiado, angustiada nun momento dado. Pedide axuda, que é moi importante aprender a pedir axuda. Pero esa parte humana ten que salir reforzada, e está salindo reforzada. Para o que somos nós, que sempre estamos protestando, que en canto temos unha norma dice, bueno, carallo, bueno, que somos así, somos rebeldes por naturaleza. O manter esta disciplina en maioría, digo, sempre hai excepcións, non? Pero manter esta disciplina pensando non só no noso ben, sino no ben común e na xente que queremos, iso é un acto, para min é un acto de amor grandísimo. Entón, é moi importante que teñamos claro iso, que o que estamos facendo é enorme, o que estamos construindo entre todos dentro das nosas casas é enorme. E todo ese ruido, todos eses discursos de odio, todos eses discursos de ira, toda esa frustración que queren que sintamos, mira, mandade o corallo, por favor, que perdonade, pero é que somos moi grandes, é que de verdade que somos moi grandes, somos moi poderosos e poderosas xuntas, é que estamos, eu vexo os meus veciños, por exemplo, non? Ou vexo a comunicación que hai neste momento cando non tiñamos nin tempo para falar coa xente, cando non tiñamos tempo para respirar, cando estábamos angustiados, cando estamos a uns niveles de estrés pero demenciais. E agora temos un tempo para nós. Aproveitádeo, reflexionade e pensade nas cousas que non estades utilizando e as cousas que botades de menos. Porque iso é realmente o que nos vai axudar a mellorar como persoas, como sociedade e tamén a vencer a todos estes cafres que o único que queren é destruir a sociedade. E o único que dicen é protestar por protestar sin aportar alternativas, porque toda esta xente que está protestando, toda esta xente que está xenerando tanto odio, que alternativas dan? Que alternativas dan? Esta xente que vota en contra do estado de alerta, esta sabendo que é aínda necesario no estado no que estamos. Eu evidentemente non o quero manter permanentemente se non é necesario. Pero esta xente que está en contra da renta básica, esta xente que está en contra de que se lle pague aos autónomos, esa xente que está en contra de que se fagan os ERTEs para que se xestionen os ERTEs para evitar que moitos e moitas de vos vallades ao paro e que para que teñades polo menos unha cantidade de cartos asegurado. Que alternativas dan a iso? Vos preguntastes algo? Vos preguntastes algunha vez sobre iso? A ver, Nati, que hai de todos estes médicos e científicos que din que isto é unha gripe peor que as outras, pero tampouco por xenerar o pánico que se genera. Vale. Eses médicos en certo xeito teñen razón. Na entrevista que eu fixen con Philippa Whitford, pero hai un pero, claro, a doutora e ciruxana Philippa Whitford explicaba que o COVID é unha mezcla de gripe máis resfriado común, vale? Entonces, que esa fusión desas dúas células complicaba porque o problema non é só a gripe ou só o resfriado común. Un ou outro separado se pode pasar, hai xente, bueno, de todas formas o decía Xosé María Dios Dizonte, solo coa gripe na campaña 2018-2019 houbo 20.000 mortos en toda España. Vale? O sea que reflexionade tamén sobre o número de mortos que temos por gripe común, que é moi importante. Recordade que Grecia pechou 15 días antes pola pandemia da gripe común, o sea, pola gripe común, vale? Recordade iso porque é importante non perder a perspectiva. Si é certo que pode reaccionar como hai xente que non ten síntomas, hai xente que está inmunizado ou que o seu organismo e o seu sistema inmunitario está forte e non reacciona ante o COVID-19, pero hai xente que está multimedicada,
hai xente que está esa mezcla o que fai afecta sobre todo o pulmón e volvemos ao mesmo, é dicir, hai xente que pode pasar o COVID sin enterarse. Hai xente que pode pasar o COVID simplemente con sintomatoloxía feble, pois, por exemplo, a perda do sentido do gusto ou do olfato, e con dores de cabeza leves. De feito, unha amiga miña está nesa situación agora mesmo. Pero hai xente que ten, por exemplo, medicación de hipertensión, vale? Hai xente que ten problemas de hipertensión, hai xente que ten problemas de circulatorio, hai xente que ten problemas de corazón, xente que ten EPOC, por exemplo. E entonces a reacción que pode facer ese virus é mortal. E como non saben exactamente como vai reaccionar e como non saben os antivirales, por exemplo, que hai veces que si funcionan, pero hai veces que o que provocan é reacción coa medicación que están tomando algúns doentes, pois é moi complicado, vale? É moi complicado. Sí que é certo que hai xente que a pasa simplemente con unha gripe común, vale? E despois, bueno, moitas preguntas, Nati. Non podo decir moito, vale? Aí non podo decir moito porque non sei o que me queres decir agora mesmo, pero bueno. Recordade que hai recomendacións, vale? E hai recomendacións, sobre todo as recomendacións... Sí, non me complicas a vida, Nati, non pasa nada, simplemente que non poder falar abertamente pois é un pouco complicado por siglas, é un pouco complicado. Hai recomendacións, por favor, seguide coa hixiene de lavado de mans, seguide tendo cuidado se tendes que estar en contacto con xente que está contaxiada, seguide as pautas, que pronto xa estamos na rúa e pronto saliremos desto. Eu valoro que isto seguramente no verán estará controlada esta pandemia ou este brote, cando menos. Non perdades a perspectiva das cousas, non perdades a paciencia, pedide axuda unha vez máis, sobre todo aqueles que teñan problemas emocionais, brotes de ansiedade, pedide axuda, buscade axuda, non vos quededes calados ou caladas. É moi importante que fortalezamos e que protexamos a saúde mental, é fundamental que protexamos a saúde mental. Non o conozo, non me dou conta agora mesmo de quen é. E, vamos, as nosas avoas o decían clarísimamente. O caldiño de polo, a auga con limón morna, fortalecer o sistema inmunitario, a vitamina C, por favor, todo eso. Agora que estamos na casa, que nos podemos mimar, que nos podemos cuidar, revisade a alimentación, produto fresco, moita froita, bailade, cantade, apagade a televisión, por favor, porque de verdad que é demencial. Me decía hoxe unha amiga que tivo que apagar a televisión porque lle provocaba brotes de ansiedade. De verdad que está pasando iso, vale? Está pasando iso. E nada máis. Vou parar aquí porque xa sei que tedes moitas preguntas. Moitas delas, algunhas xa máis fixestes por privado, outras por teléfono, pero bueno, recordarvos unha vez máis que se tendes algunha suxerencia sobre entrevista, que se tedes algunha pregunta, algunha dúbida, que se queredes, eu que sei, pois comentar algunha noticia, por favor, sentidos libres de facelo. Revisade o apartado de vídeos, hai unha lista de reproducción que é vídeos en confinamento, que son as entrevistas que estou a facer. Recordade que estou no Twitter, @pilaraimara, e que tamén podedes visitar as miñas páxinas pilaraimara.com e rosaliatv.com. Coidadevos moito, moito sentidiño, como vos digo, cuidado con eses discursos de odio, vale? Porque temos que ser moito millores que todo iso. Hai moito que facer, temos moito que construir, e desde logo esas reaccións
negativas e destructivas o único que nos fan é sentirnos máis pequenos, e como seres humanos somos enormes. E debemos querernos, debemos mimarnos e debemos mimar os demais, vale? O sea, mandade mensaxes á xente que queredes, decidelle que os queredes, coño, que non vos quededes aí na casa simplemente, ai, como boto de menos, chamade, comunicádevos, máis que nunca, e pronto nos veremos na rúa e poderemos comentar isto, pois seguramente tomando un cafeciño ou un té ou unha cervexa, o que queirades, bueno, pois co orgullo de ter feito o que temos que facer como cidadáns, pois eses deberes, que eu a ti tamén te quero, eses deberes e esas obrigas que temos como cidadáns, vale? E como seres humanos. Revisade rosaliatv.com, pilaraimara.com, en Twitter @pilaraimara, e aquí estou para o que precisedes. Un bico moi grande, querevos moito, cuidadevos moito, comede ben, dormide ben e bailade moito, vale? Chao.